Existirá un festival sen colas interminables, sen diñeiro falso, sen fotocall, sen birras a 5 euros? Existirá un festival que permita pensar? Existirá un festival para aprender e tecer comunidade desde os coidados? Existirá un festival pro saber herdado, o creativo e o científico o que estamos todas convidadas? Existirá un festival así no rural de Ourense? Pois sí. Existe. Prepárate porque chega a Pedra 2026, o Festival dos Saberes. 4 concellos e 5 xornadas de cultura con obradoiros, conferencias, visitas guiadas, arqueoloxía, música e teatro para baixar de revolucións o noso cerebro. Será tal vez incoherente promocionar un festival que propón baixar as revolucións do noso cerebro cun vídeo nunha rede social como esta? Pode ser, pero xa sabes que as contradicións forman parte da vida. Non podes perder o surf de Phantom Dragsters, o metal en galego de Raiva, a tradición dos Ludicans, a DJ Tristón, o Cenemín de Paulo Pascual, o punk en galego de Columna Vegana, a música de raíz de Axeigo, a DJ Sarasola, a DJ Dani Tamayo, artes escénicas e contacontos con a Run Run Teatro, Uxía Morán e Anxo Moure, xogos populares, esgrima histórica, rutas micolóxicas, videoxogos en galego, obradoiros de arqueoloxía, de cestería, de olería, todo en Pedra 2026, o Festival dos Saberes. Así que deixa de scrollear e apaga o teu teléfono móvil. Pero antes, consulta a programación completa en pedrafestival.info. Comezamos o 28 e 29 de agosto no Museo Etnográfico Loiro na Memoria, a poucos kilómetros de Ourense, en Loiro, concello de Barbadás. En setembro vémonos na Carballeira de Puga en Toén, no Centro Social Casa Alén de Biduedo, en Cea, e na Fundación Otero Pedrallo, en Trasalba, a Moeiro. Fai un oco na túa apretada xenda deste verán para vir ao Festival Pedra 2026, o Festival dos Saberes. Non o podes perder, logo non digas que non te avisamos.